Os taxistas son un sector que está notando unha baixada na afluencia de traballo debido á pandemia xerada pola COVID-19. O presidente da Asociación de Taxistas de Ribeira indicou que están a traballar ao 50% en comparación a outras datas e a afluencia de clientes con destino ao aeroporto é prácticamente nula. É unha realidade que a pandemia xerada polo coronavirus está afectando moi de cheo a maioría de negocios e o sector do taxi non é diferente. Na parada de Ribeira, o presidente desta asociación, Luis San Pedro, sinalou que nestes momentos están traballando arredor dun 50% que en comparación a outras épocas e analizou do mesmo xeito o traballo levado a cabo durante o confinamento. Estamos traballando moi baixiño, podemos decir que o 50%, ou quizás incluso menos, se estamos falando en meses de verán. Se relacionamos estes meses cos do verán anterior, podemos dicir que estamos traballando á mitad. Nos meses da pandemia, cando estaba a cousa máis crítica, digamos, naquel confinamento tan cerrado, estivemos traballando o 50%. Eso quer dicir que estábamos traballando, somos 20 taxistas, estábamos traballando 10 un día e 10 outro. E ainda así, traballando a mitad, estábamos facendo moitísimos menos viaxes dos que facíamos os meses anteriores. O sea, en relación, quero dicir. Pola mesma banda, indicou que a maioría dos clientes son médicos que se desprazan aos seus lugares de traballo ou mesmo xente que acode aos supermercados, mentres que os turistas son poucos a pesar de atoparnos en pleno verán. Estamos traballando, pois, agora temos os médicos, estamos levando os médicos. Parece ser que a Xunta lle puso taxis durante certo tempo, ainda non sabemos cando, entón estamos traballando bastante ben con eles, e despois pois os típicos traslados de xente que vai ao supermercado, hospitais, e iso. E turismo non se ve moito, en principio non hai turismo, ou moi pouquiño, desde logo. O do aeroporto, eso está cerrado totalmente, hai agora algúns, pero moi pouquiños. Antes normalmente, pois, sí, íbamos con regularidade ao aeroporto. Agora, hubo uns meses que cerrado de todo, porque claro, non había vuelos. E agora sí, empezas a notar un pouquiño, pero nada, moi pouquiño. No referente ao futuro, Luis San Pedro indicou que aínda unha incerteza, pero cree que irá peor a partir dos últimos meses deste ano. Incertidumbre, non sabes, non? Realmente, eu penso que ninguén o sabe. Pensamos, ao falar entre nós e tal, que empeorará moitísimo a situación. Unha vez que empece o inverno e tal, se terminen estas axudas que están tendo moita xente, pois supoñemos que vai a peor. Témolo bastante claro. A ver que pasa, pero vese complicado. En canto ás medidas de seguridade, insistiu en que están a aplicar todas as necesarias, tanto por parte da empresa como dos clientes que gozan do servicio diario. As medidas son as máis ou menos as que toma todo o mundo. Nos temos que usar mascarillas, máscaras, xal hidroalcohólico, claro, ten que levar todo o mundo máscara, tanto nós como as persoas que usan o servicio do taxi. Despois, unha vez que terminamos o servicio, lavamos as mans con xel, damos iso ao cliente se o quer tamén, e despois temos que higienizar o coche pois todos os días. Recoméndanolos todos os días, despois dentro do tempo que teñas, uns máis e outros menos, pero polo menos unha vez ao día tes que pois preparar o coche para que este en condicións. Por último, sinalou que os ingresos para os taxistas son diferentes en cada caso particular, pero sinala que a situación podería ser incluso peor. Claro. Se falamos, claro, eso é un tema moi personal, porque cada un ten